ese é o momento agora. Agora é o momento. Que tal? Hola, que tal? Moi boa tarde, mi Maxi de merda, teño as gafas de andar con elas. Que tal? Moi boa tarde, cheguín a tempo, Hoxe di que estou cansadísima, pero que tal, Nieves? Pero ti xa estás por aquí tamén, ti estás o don da omnipresencia, ti estás por todos os lados. Hola, está granizando en Oleiros, estou ilusionada. Aquí está quentando o sol. Fiz un día hoxe. Bueno, agora vos conto, estou cansadísima, pero agora vos conto. Moi boa tarde, Nusca, comunidade, que tal estamos con este pedazo de tormenta na Serra do Galiñeiro? Está amenazando un tormentón, diría eu. Mima, pois aquí está despejado, que ni unha sola nube. O sea, estuvo un día de calorazo, o sea, de un calor increíble. Por Vigo ante tormenta con chuvia e gotas gordas. Bueno, pois mira ti, vai por donde a banda, a verdad. Boas tardes desde Amoedo con tormenta tamén. Pero fai tormenta en todos os lados ou que logo? Ou como é isto? A ver. Dende Amoedo con tormenta. Baño de masas en Pontevedra e en Goián. É verdade, foi un baño de masas. Bueno, eu o de Pontevedra ainda o levín, pero o de hoxe en Goián foi non sei, estratosférico. O sea, nun escenario como o da Panorama, como o da París de Noia, sentime unha estrella do cine, dar unha charla para tanta xente así impón moitísimo, pero bueno, le vino ben. Pero o que me impresionou foi que despois a xente fixo cola para saludarme, para sacaros unha foto e para darme un bico. Unha cola que, vamos, é que nin os Beatles. O sea que foi muchísimo, eso foi muchísimo. Moi boa tarde desde Satrona, pero moita calor, joder, pois sí que fai tronos en todos os lados. Boa tarde a toda a peña, dinos Adela, a peña xa, dadevos todo o mundo por saludado. Ola, en Cambre chove, hai tormenta, pero chove en todos os sitios menos aquí. Ládor, que tal? Non me pongas falta de asistencia, estou trabajando. Ládor non pudo vir onte a Pontevedra, porque mo dixo Damián Pinto, pero díxome que Ládor, aínda que estea traballando, que ten 3 terminales telefónicos e pon nos 3 o directo, para que conte como 3 veces. O sea, que perdonado, non che poño falta, porque eres ti, porque me dixo o teu compañeiro Damián que pos os 3 teléfonos. Supoño que mutearás 2 ou os 3, pois senón sería unha tortura. Como pode ser que con tanto calor se forme granizo? Non tiene sentido. Pero tamén chove na Coruña, lo. En Buenos Aires vai moitísimo frío. Mira, vades a ter que vir todos para a costa, non é por nada, pero aquí nin choveu, nin tronou, está un día maravilloso, pero brillando o sol, ainda poderíamos ir agora para a playa ben. Vades a ter que emigrar, cambiar de sitio. Ves, bueno, polo menos Elvira Gándara dinos hola e calurosos días. Debe ter moito que celebrar porque puso 2 copas de champán, entonces, pero pois sí que debeu de chover por moitos sitios, aquí un calor tremendo, biquiños desde Crecente para toda a comunidade, tan chula que se forma aquí aos domingos. En Redondela, a punto de caer a Mundial, xa caeu á noite, o sea que tamén choveu, mal. Moi boas a todos e a todas desde Castilla-La Mancha. Supoño que en Castilla-La Mancha non fai tormenta, ou sí, tamén fai tormenta. Que tal, María Souto? Que tal? Moi boa tarde. Esperanza, moi boas tardes, con tormentas, rayos, desde Espiñoso. E onde é Espiñoso? Non sei onde é Espiñoso. No Bierzo tamén saludos tormentosos. Pois aquí pinta de tormenta non ten. Agora, que pode cambiar dun momento para outro, pero aquí está un día fantástico, un día genial. Moi boas tardes, non sabía se iba a dar tempo de volver de Goián. Vaya éxito. O sea,
Helene tamén estuvo ali en Goián. A verdade é que foi un exitazo, eu non me esperaba. Debín de sacar hoxe, non sei, pero fotos con máis de 300 personas, sin exagerar, daba un paso, Nusca, fotos, sí, encantada, tal, pero xa quedaba outra persona aquí, outra persona aquí, outra persona aquí, entón, cando acababa esas 4, daba outro paso, e xa era outra vez o mesmo proceso, repetido. Eu penso que se vos digo que saquín 200 ou 300 fotos foron poucas, con persoas diferentes, porque debestes vos de xuntar todos os followers hoxe ali, cousa que me sinto abrumada e encantada, pero non esperaba eu ter tanto éxito así en un palco, o sea, a feira genial, o sea, para repetir recoméndovola, porque hai plantas que eu nunca vira, plantas raras, cousas que diste hai que levala para a casa, sí ou sí, porque moitísimas plantas moi raras, é unha feira grande, amplia, con moitos corredores por varios sitios, non é atosigante, o palco é grande, generoso, teñen onde aparcar gratuitamente, que non é un sitio ao que chegues e digas ti, é hora onde se aparca aquí, sabes, ou onde gasto a mí 30 ou 40 euros en aparcadoiros destes de pagar, pois non, hai aparcadoiros gratuitos, cómodos, cercanos ao seu sitio, está moi, moi ben. Agora, queda lexos, o sea, que tocaba Portugal ca man, facía así cun dedo e tocaba Portugal, para min quedaba bastante lexos, pero bueno, doume tempo a chegar, pero tamén mirade, acabo de chegar á casa, non me dou tempo a nada, cheguei aquí á cociña e encontrei unha abella, bueno, un abellón, aí no chan desfallecido, prove, e claro, xa me puxen a facerlle a curita sana, e xa me olvidín de comer eu, nin de nada, bueno, preparín o directo e listo, pero puxeme cá a abelliña e recuperina, tengo que facer o vídeo e depois enseño-vos como a recuperín, con un pouquiño de mel, estuvo aí comendo como casi 20 minutos, e despois recuperou, foise, voou, volveu a xunto a min, e eu sentín que era gracias, gracias. E pois marchou voando, pensei que non salía, porque estaba como patitiesa, pero saleu. Entón que sí, que me dou tempo. En Sela Nova tamén tormenta. Bueno, pois nada, aínda que capear como veña. Xa sabedes que ainda estamos en maio é maio tolo, e hasta o 40 de maio non quites a capa nin saio, o sea que hasta o 10 de junio ou 9 de junio aínda temos tempo de tormenta. En Valladolid tamén tormenta. O sea que síntome no paraíso agora mismo, porque hai tormenta por toda España. Hai máis xente no chat que dedos, iso non pode ser, o doble de xente que dedos. Eu tamén fixe un sacrificio para estar aquí hoxe, que vin correndo, conducindo moitos kilómetros, e puxeme aquí co directo, vez de ir á horta a regar, que ainda non fun a regar. Entón, dadelle ao me gusta. Moi boas, hoxe estuve contigo en Tomiño, canto aprendín e canto me rín. As dúas cousas moi importantes, penso que sí, encantadísima de haberte conocido por fin, que grande eres, Mónica, moitísimas gracias. A verdade que sí, a ver, eu xa non son unha persona seria para falar. Bueno, se teño que falar de cousas serias, o mío sí, pero eu dando unha charla nunca darei unha charla seria, porque non é o meu plan. Entón, é verdade que houve moitos momentos paveros así simpáticos e casi ás veces parecía máis un monólogo que unha tertulia de horta, pero que estuvo genial. Moitísimo sol, a verdade que penso que é algo que teñen que mellorar, poñer unha carpiña ou algo así, porque eu sí que estaba no palco, estaba como a reina do Maharajá, pero dábame dolor a xente que estaba ali ao sol, porque claro, ás 12, ainda encima, unha charla, ás 12, hasta a 1:30, e iso colle o pleno sol, e había xente maior ali, bueno, había moita xente, pero sí que ao mellor unha lona ou así estaría genial. Hola, Nusquiña, hola a todos, acabei de desbrosar agora, ducheime, aquí estou, moi ben, Ramota, pois mira ti que eu fun onte a acabar de cortar a erva, que tiña unha zona aínda sin cortar, e nin a recollín, e claro, onte fun para traballar,
cortina pola mañán deixeina quedar así. Onte fun para traballar, cheguín tarde, hoxe pola mañán salí moi cedo para ir a dar a charla esta lá, casi á la fronteira de Portugal, e tamén me quedou a erva sin recoller. E sola non creo que se recollera, así que ainda a teño ali, pendiente de recogimientos. Ola, Nusca, desde Tenerife. Eu me supoño, Carmen Collazo Novoa, que en Tenerife non fai tormenta, ou tamén sí, porque entón, non sei, se solo non chove aquí na miña casa, cuidado, En Lurense, Alcado de Cas Maravillas. En Lurense, que faz maravillas. Supoño que che corrixeu o corrector e non entendo o que me queres dicir, Esperanza Fuentes. Ola, Nusca, desde a Coruña. Na Coruña, moita tormenta e chuvia. Tamén. Home, a ver, eu veño da parte da baixo. Es que estades dicindo que máis da parte de arriba. Supoño que será a tormenta polas rías altas. Bueno, lo de las copas será porque la calor me ha dejado turulata. Aquí en Varna, un solazo de verano. Se me parecía a min. Pero Elvira, a min tamén parecía, o sea, brindar sempre está ben, o sea, coller unha copa e brindar e dar as gracias por estar hoxe aquí, sempre é bo. Ola, desde a Coruña, por fin podo estar un día aquí no directo, Ana Sánchez. E Carmen Pombo foi á playa. Estaba un día estupendo, pero volvendo para a casa caeu unha granizada tremenda. Pois sí que caeu granizada por todos os lados. É que eu penso que nin o teléfono me avisou da tormenta. Porque aquí non hai, claro, evidente. Non. A mí non me avisou nin o teléfono, e cando hai así tormentas avísame, pero xa se ve que só foi por algúns sitios. Hola, hermosa, ¿cuánto tiempo? Saludos desde México, con mucho cariño a mi bella Chousa. Hola, Anita, pois un saludo tamén para México, desde aquí, desde este rincón de España, mi querida Galicia. Queres saber que a min me entran as abellas autóctonas nas trampas de velutina? Pois tira que as trampas de velutina, para que as queres, que non fa máis que traer máis individuos. A ver se en algunha charla coincide e podo ir. Espero que sí, saberás que sí. ¿Dónde es la feria de la que hablas con tantas plantas? En Tomiño, cerca de Portugal, en Goián, Tomiño. É unha feira que se leva facendo 21 anos, creo, ou 22. O sea, que é unha feira que xa está moi anclada. Está super ben. O sea, vai ca carteira chea. Malo que coincida a finales de mes. Voulle ter que dicir, tendes que cambiar a feira para poñelos a primeiros de mes, porque hai tantas cousas, tanta variedade, que ao mellor estaría ben poñela a primeiros de mes para ir co carto fresco. Para darlle ao dediño arriba 3 puntiños que están na esquina superior á dereita, non é tan complicado, que volve a haber o doble de persoas mirando que dedos dándolle ao me gusta, e recórdovos que é gratuito, totalmente. Nunca ninguén vos vai a cobrar nada por darlle ao me gusta. Nin por suscribirvos ao canal, que tamén esa é outra. Ojalá puedas venir al oriente de Asturias. Bueno, si es al centro tamén me vale. Pois Cilúrnica. Todo é cuestión de falalo, porque eu agora estou nunha etapa que me estou dedicando a ir dar charlas a donde me chaman. O sea, non vou aos sitios así, vou probar suerte aquí. Quero dicir, ten que haber un mediador da túa zona, unha asociación mismamente, ou calquera consellería do concello, do ayuntamiento, ou así, que me chame, e xa está, xa vou. Xa vou dar a charla a Asturias, a Gijón ou a Navarra, vamos. E que conste que os invitaron a ir. Xa non me acordo se era a Navarra, a outra feira que hai, disque moi grande, a nivel europeo. E juego, para mí xa vai a ser unha locura, xa ir. Pero bueno, invitaron a ir. Hola, moi boas tardes a todos desde Aranga. Tamén fixo algo de tronos. Bueno, pois nada, capear o temporal.
Teño un aguacatero, bien, vamos a entrar en materia xa de chicha, de plantío, porque levamos 15 minutos de saludos, todo está ben, pero vamos a falar da chicha. Teño un aguacatero plantado desde fai 5 ou 6 anos e non dá nada, nin siquiera saca flores. Meus pais teñen un maravilloso e dame moita envexa. Poderían insertalo? Cal sería a mellor época e como facelo? Mira, non sei se o aguacate que tes plantado desde fai 5 ou 6 anos é de cuña, fixéstelo de unha cuña, ou se comprastes unha planta de aguacate. Se comprastes a planta de aguacate, 5 ou 6 anos non é moito tempo para un aguacate para empezar a dar, porque se comprastes unha vara moi pequeniña, delgadiña e un árbol novo, 5 ou 6 anos non é moito. Pero, bueno, se xa é insertado, o normal sería que agora, a partir dos 5 ou 6 anos, que está ben, que empezara a dar algún aguacate, pero antes é moi cedo. Se o plantastes de semente, tócache esperar ainda outro tanto, porque un aguacate plantado de semilla pode tardar, sin ser moito tempo, pode tardar uns 12 ou 12 anos, ben, unha media de 12 anos en empezar a dar, ou 12 ou 13 ou 14. Bueno, calquera tipo de frutal feito desde semilla. E non sempre son viables, porque as sementes non sempre son o máis estupendo para facer un árbol frutal desde semilla. Unha planta ornamental, sí, pero un árbol frutal desde semilla case a mellor tirar por inxerto. Agora, se ti me dis que ten 5 anos o teu árbol e só comprastes inxertado, pero non che dá, e teus pais teñen un que sí que está inxertado, por suposto, e igual vas a un pouquiño tarde, pero eu non deixaría de intentalo agora mismo. Se o dos teus pais xa está botando, intenta insertalos agora, que é o mellor. O sea, pódelo insertar de yemas ou pódelo insertar a corte apical. Faz un corte no ápice, no que sube para arriba, pero, bueno, quedaría sin a cabeza do teu, que non sei se queres conservar parte ou non do teu. E falo inxerto aí. E máis, faille 2 inxertos ou así, por si un non che pega, e coller outro. E como se fai? Explicarlo así é máis complicado, pero sempre é mellor que mires un vídeo. Eu non teño ningún aínda de inserto, pero é mellor que mires un vídeo. Hai que coller a parte, non se pode insertar en madeira, é mellor que collas o cacho de vara, o porta-inserto, o que é o porta-inserto, que sea verde, pero non moi tierno, o sea, que teña rigidez, que sea como semi-leñoso, pero a parte que vas a inxertar, o sea, o inxerto, ten que ser dunha vara floral nova. As que están botando, que non sei como está agora mesmo de teus pais, é que o meu xa está con flor. Entonces deberías de quitar a variña nova, quitarlle todas as follas e deixar unha puja, pois eso, así, de 12 centímetros ou 15, dependendo do gordo que sea, o porta-inxerto. Miras un tutorial de como se fai e intenta inxertalo. Ola, aquí caen pedras de granizo, me cago en todo. Imos, miña filla, a que está escribindo, e máis eu no coche, vendo o teu directo. Queda tranquila que non estou escribindo eu. Encantas, Nusca, pois, mándamos un bico moi grande ás dúas, por favor, atenda a carretera, ti non me atendas a min, depois xa o miras indiferido, pois nada, acompáñavos a onde sexa que vayades, pois acompañámosvos todas as persoas do directo, así que bico pa Marquero, que non sei se é o teu nombre, e bico pa a miña filla, que é a que está escribindo. Miña filla, escribe ben, é verdade a tua nai, que atenda a condución. Has venido a México? Te gustaría venir por acá? Me encantaría, Anita, nunca he ido, nunca he hecho semejante vuelo. De feito, non salín de Europa, e pouco, ademais. Así que non tuve tempo moito a viaxar. Iría a México, iría. Si ves a Navarra, avisa que estou deseando conocerte. Estaría genial tamén ir a Navarra.
Me encanta que te entiendo todo. Aún sin hablar tu idioma, me encanta como suena. Moitas gracias, Anita. A verdade é que, a ver, o idioma gallego parte da mesma base que o castellano, que é o que falas ti, non? Eu penso que non é tan difícil de entender. Sí que é verdad que hai algunhas palabras que se poden escapar, porque é normal. Unha porque eu podo falar moi rápido e outra porque se poden usar frases feitas que só entendemos os daqui, pero iso pasa en todos os sitios. Aínda que eu fose castelán falante de naturaleza, voume a outro sitio onde falen tamén castellano e han de ter ditos e frases feitas do lugar que só entenden os lugareños. Entonces, pois nada, gracias por facer o esforzo de querer entenderme. Ola, Nusca, trasplantei algúns tomates porque necesitaban espacio. 2 morreron. Os outros parece que superaron o choque, pero parece que lles está costando adaptarse. Como os podo axudar? Que non lle dé o sol directo do mediodía, porque aínda que é verdad que vas un pouco tarde para o trasplante, pero non é algo exagerado, non estamos en mediados de junio ou de julio, pero vas un pouco tarde, pero non é tampouco descabellado facer o trasplante agora. Como lle axudamos? Que non pasen sede, por favor. O sea, mételle un acolchado bo con erva que acabas de arrancar ou con palla seca ou que sea. Que a terriña estea sempre húmeda. É moi importante poñerlle unhas varas de loureiro mismamente para que o sol do mediodía non lle incida con tanta forza porque aínda non teñen o poder suficiente como para soportar uns rayos de sol directo. Xa non digo o calor, que o calor é unha cousa, pero o bafo dese calor do mediodía con a humedad que está facendo e que aínda non ten as raíces adaptadas como para beber todo o canto necesita, claro que está sufrindo. O sea, espíchalle algo que lle dé a sombra, mismo follas de loureiro, o sea, ramas de loureiro ou de outra planta que teñas así para que o sol non o abafe e que non lle falte agua no chan, que este o sustrato sempre húmedo, e iso consíguelo poñéndolle un acolchadiño alrededor, pero unha base amplia, aínda que o tomate estea aquí, amplifícalle a zona húmeda, o sea, con acolchado, e xa nos dirá si che vai ben. Non te preocupes, Nusca, mañana vamos todos a ayudarte a recoger la hierba. Vale, pero hoy todos a darle al dediño. A mí pareceme genial. Igual son desmoitos para recoller tan pouca erva, tamén che direi. Porque hoxe, por exemplo, na charla de hoxe, eu penso que chegou un momento que ali había, non sei, pero 1.300 personas ou así, ben. Estou deseando que me pasen a foto finish, que me sacaron así a foto, sabes, vendo ao público todo, porque chegou un momento que eu non era consciente, o sea, eu estaba no meu rollo ali dándolo todo, falando, explicando e tal, e cando fui consciente e mirín, dijo, pero isto parece un concerto, o sea, xente por todos os lados, xente de pé, xente á sombra, xente sentada, xente no chan acostada, ali xa deitadas a aburrir, por todo xa non había máis sitio para ver máis xente, dijo, Dios, cata xente, igual son desmoitos para recoller a erva, pero bueno, está ben o ofrecemento, está ben. Nusca, mandei á radio algunha pregunta, pero aínda non as leron, porque temos bastantes acumuladas, pero, bueno, respondo xa aquí, gracias igualmente por mandarme á radio, porque aínda que che conteste aquí, se me mandas á radio, pois é un apoio ao meu traballo que estou facendo na radio, claro, sin as vosas preguntas, pois non sería o mismo, non? Eu falaría igual de cousas que se me ocurriran a min, pero non sei, gústame máis contestar as vosas dudas. Entón vamos a ver que a duda de Monse. As frambuesas blancas, hai frambuesa blanca, o sea, hai na morada, hai na roja, pero blanca, non sabía que había frambuesa blanca. Están cheas de fruto, pero tamén moitos chupóns, teño que quitarlos, e as rojas non están dando nada. Mira, a frambuesa pasa unha cousa parecida ao que lle pasa á viña do viño ou aos kibis. A rama que dá este ano, po ano non dá, pode dar unha ou dúas, pero non vai a ser frondosa. Entón, iso que ti lle chamas chupóns son as ramas que van a ser productivas po ano que ven. Se ti consideras que son demasiadas ramas,
quítalle algunhas, pero non lles quites todas, porque senón, po ano, non vas a ter fruta. O sea, podeslle quitar as ramas que son do ano pasado, que non che están botando fruta ahora mismo, pero as ramas que che están botando fruta son as novas do ano pasado. Non sei se me estou liando a explicar. O sea, a frambuesa dá na rama que bota o ano anterior. Entonces, os chupóns que ten este ano son as ramas frutificadoras do ano que ven. Quítalle unhas poucas, non lles quites todas, senón po ano non tes ninguna. E disme que as rojas non están dando nada. Pode ser que as rojas lle quitaras os chupóns novos o ano pasado? Monse. O mellor é iso, o sea, desteslle unha poda que non debías, cortasteslle as ramas que teñen que seguir a súa vida para poder botar as frambuesas po ano que ven, e se llas quitastes o ano pasado como queres facer agora ca túa frambuesa blanca, posiblemente po ano non teña, o sea, que foi iso que pasou seguro, e se non, pois volveme a explicar se foi iso ou non. Ola, moi boas, veño de regar e chego a destempo. Chegas a tempo, Begoña, vouche dicir, quen chega a destempo para regar son eu, porque onte cheguei tarde da charla, eu se marchín cedo e ainda non fun a regar. Entón, eu sí que vou tarde aquí. Queres saber que xa cambiou o aspecto do día? Quero dicir, xa non está tan azul, xa é un pouquiño máis gris, ao mellor tamén cae aquí a tormenta, tamén, ao mellor. E se el aguacate es de semilla, a que año se le puede injertar? Depende do bonito que estea o porta inxerto. O que nace de semilla, vamos a chamar porta inxerto. O sea, vai a ser o que vai aportar, a transportar o inxerto. A que ano se lle pode facer? Depende do vigoroso que estea. Se con un ano xa ten unha altura de, non sei, máis de medio metro, pero o seu grosor ten que ser máis que un dedo, porque non vas a insertar en unha variña que é tan delgadiña que é débil. Ten en conta que por donde cortes o ápice, o sea, a parte de arriba, a parte apical de arriba, por donde cortes, ten que ter o gordo dun dedo polo menos para que podas meter a yema do inserto no corte que fagas. Hai moitas maneiras de facer un inserto, pero ten que ser gordiña. E non pode ser verde tierna, ten que ser como semi-rígida, algo semi-leñosa, sabes? Entón, pode ser a partir do ano, pero con 2 anos está ben. É como máis fiable, non? E se ten 3 anos é mellor aínda, porque xa está como establecido. Porque pode fallar tamén, o porta inxerto tamén pode fallar. Entón, con 3 anos, diste, bueno, pois pode fallar, pero menos. Se é unha planta que está aí máis arraigada, non? Vamos todos apretados en el auto, haciendo compañía. Pois saludos a todos, se vades todos tan apretados, saludos a todos. A piloto, a copiloto, a escribienta e aos visitantes. Saludos a todas, que teñades moi boa viaxe. Si un día te animas, acá tienes tu casa. Yo te recibo con gusto. México es muy bello y te va a encantar. Estou segura de que sí, me vai a encantar. E moitísimas gracias polo convite. Anita, gracias. O galego é ben fermoso. É que sí? E tú me entiendes muy bien. Y yo siento que te entiendo perfecto. Claro que te entiendo bien. O sea, yo entiendo perfectamente el castellano y podría hablar perfectamente el castellano, pero me desenvuelvo mejor en mi idioma materno, que es el gallego. Pero claro que entiendo perfectamente el castellano. Es un idioma con el que convivo en mi país. A pera melón necesita tratamiento con cobre o similar como os tomates. Están cheos de flores, non lle fai falta nada, a nada. Parabéns, chegamos aos 61.000. Que guai, sí, é verdad que estaba aí a puntiño, sí, gracias, moitas gracias, María. Mira, a pera melón non lle fai, é que de feito non lle fai falta cobre a nada se non ves expectativas de que vai a ter unha enfermedade, porque o cobre non cura nada, o cobre é máis ben preventivo, pero botalo porque sí, volves unha planta adicta, débil, volvela
yonki. Non é necesario botarlle cobre por se acaso, quero dicir, a min nunca me enfermou a pera melón, entonces non lle botes nada, fertiliza, eso sí, tela chiña de flor, estou encantada, estou contentísima de que a teñas chea de flor, acórdate de volver a fertilizar ese sitio, donde está, enraíza moito, non fertilices solo nese cachiña, hai que fertilizar amplio, para atrás, porque as raíces espársense por todo e necesita fertilización donde ten as raíces, e temoslle que axudar cando está con flor, porque é unha planta que non é moi grande e os frutos que bota son grandes, moi acuosos, o sea que necesita fertilización extra para axudarlle con todo o que ten, o traballo que ten por diante. Vamos acá. Nusca, é verdad que a planta dos bilitroques ou estalotes que hai na beira dos camiños é moi tóxica? Nin tanto, quero dicir, incluso en dosis axeitadas foi usada para tratamento de palpitacións e de taquicardias e de corazón. Non é algo que poidamos usar nós na casa porque nós nin controlamos as cantidades nin nada, pero non é unha planta que sea comestible. Entonces, é tóxica porque andes con ela? Aquí o que máis e o que menos todo o mundo fixemos os estalóns, ou non? Nunca escoitei de ninguén que se intoxicara por facer eso. É verdad que non é comestible, pero como outros miles de millóns de plantas bonitas, silvestres ou ornamentales que temos. Non son comestibles, simplemente eso. Estive na feira de cultivos de Baixo Miño. Non saludeite porque non quería hacerte esperar máis pola comida. Moi mal, Lorena, o sea, mal, pudestes quedar ali na fila. Simplemente decirte que fundes de Vigo, foi un rato moi agradable. Moitísimas gracias, Lorena, pero, de verdade, xuro-vos que debía de haber, non sei, pero eu, é que non quería exagerar, pero facendo cola, despois cando acabín a charla, facendo así a cola, para saludarme e sacar unha foto, non sei, pero máis de 60 personas había, ben, nesa cola, e sempre viña como aumentando, o sea, 60 así a grosso modo, pero non daba baixado nunca, o sea, 60, 62, 64, 60, non se daba acabado. Jová, Lorena, para min foi un placer estar con todos vos ali, non sei, para min, quero dicir, para a próxima, quédate e salúdame e gracias por vir, claro. Norabó polos suscriptores, eres xa moi coñecida, notase que faz o meu traballo, moitísimas gracias, Carmen. Boas tardes, comunidade, cheguei tarde, Pura Dolo, aquí estamos esperando todos por ti, porque xa dixemos nós, el onde vai Pura Dolo? E dixemos, debe de estar rejando. Se estaba rejando a horta, perdonámosche, pero se non, poñémosche falta grave, o sea, moi mal. Se detectó una actividad inusual en esta transmisión, se recomienda atención inmediata del creador. Pues 1300 me gusta. Voy a sacar unha captura a isto porque é unha notificación de que? Nada. nada, creo que é alguén que está facendo chiste. Explicas perfecto, como un libro aberto, moitísimas gracias. Ola, non dou vencido aos escarabajos rojos das coles. Escarabajos rojos nas coles? Escarabajos rojos nas coles. Levo 3 anos que me enchen desa peste e non podo con eles, non quero botar insecticida. Algún consello? Inés, necesito ver unha foto do que me estás dicindo. Na miña vida vin escarabajos rojos nas coles que lle fixeran daño ás coles. Porfa, foto a Radio Gallega. Mándamas á radio ou mándamas a Facebook a calquera lado porque necesito velos. Non sei de que me estás falando, nunca o vin. É un escarabajo, o sea, pero é un escarabajo que ten como un cascarón, como de tortuga, o sea, duro.
É un tipo de escarabajo como o escarabajo da patata, por exemplo, ou así, porque nunca vin un escarabajo rojo na pataca, non me imagino nin como é, entón necesito ver foto. Agradeceríacho, porque nunca o vin, entón, pois, mira, é algo que vou a aprender novo. Si, tes razón, podei as dúas frambuesas, si, hai na blanca, pois, Monse, o teu error foi podalas e quitarlle os chupóns novos, porque son os chupóns nos que dan a fruta po ano que ven. Pois xa aprendestes algo novo. Pasa ya como os kibis, é como a viña onde dá uvas este ano, hai que cortar esa cepa porque non dá, e hai que deixar que medre a cepa nova para que bote fruto. Nusca, hace pouco que empecé a hacer kéfir, ya regalé los nódulos a 4 personas, genial, o sea, eso es maravilloso, pero con la condición de que tenían que aprender a hacerlo a través de tus vídeos. ¡Ah! ¡Gracias, Adela! ¡Oh, gracias! Bueno, pois así é. Mira ti que estaba notando eu esta temporada que había moita xente que me estaba mirando os vídeos de como facer o queso co kéfir, como facer a mantequilla, e dixo eu, colleron como un repunte. Adela, pois queres saber que influenciastes, o sea, eres unha influencer, tamén, porque influenciastes na xente, o sea, que sí que notín un repunte nos vídeos de que facer co kéfir. Moitas gracias, o sea, intento explicalo de unha maneira amena e sin dicir cousas que non vai a entender ninguén, o sea, eu conto nos vídeos como yo contaría a alguén a miña amiga de sempre, sabes? Porque é a maneira de entendelo ben. E que tal co kéfir? O sea, para min é maravilloso, forma parte da miña alimentación desde fai anos. Sí, bueno, vamos a seguir. Pódese botar purín de ortigas e terra da pera... A ver, Nieves, pódese botar purín de ortigas na terra, unha de unha pera, melón... Pódese botar purín de ortigas na terra da pera melón diluído, claro, por suposto, mira, sempre diluído. Vamos a dicir dúas cousas, e isto teño que facer un vídeo esta semana para poñelo ben claro. Cando facemos un preparado na casa, non vai a ser nunca como o que fago eu, porque as condicións nas que o facemos son diferentes en todos os casos. A agua que usamos vai a ser de un diferente en cada caso. Unha vai a ter cloro, outra vai a ter cloro, pero deixástela como evaporarse o cloro, pero sigue tendo, outra vai a ter pois máis concentración de sales, outra de minerales, outra vai a ter unha mineralización moi débil, outra vai a ser agua de chuvia. Quero dicir con isto, os preparados que facemos na casa non son unha ciencia exacta para que ninguén se atreva a dicirche en que proporción tes que diluir. Porque unha que os puríns hai que ter cuidado, porque un purín é un fermentado. Facemos que a planta fermente porque hai aí unha serie de levaduras e bacterias, na agua lévanse ben, fermenta, empeza a haber unha espuma, empeza a haber unha descomposición da planta, que o que queremos é, ao fermentar, simplemente extraer a potencialidade que ten esa planta, o sea, os componentes que ten que nos van a servir para a nosa horta. A maneira que temos de extraelos cómoda, fácil e rápida, é eso, pois eso, facendo un fermentado. Pero a condición na que ti faz o fermentado, aínda seguindo as miñas instruccións, non vai a ser igual que o meu fermentado, cada un vai a ser diferente. E os fermentados, en canto acaban de fermentar, hainos que colar, hai que facer un trasiego, hainos que trasejar, hai que quitar a parte sólida, porque cando acaban de fermentar xa está listo. Ningún fermento, ningún purín ten que cheirar a rallos. Si cheira a rallos, pasásteste de fermentación e pasa a putrición. Empeza a pudrir, aí xa entran outras cousas en xogo, aí xa entran outros elementos que se escapan á nosa comprensión total e sobre todo caseira, maneira de facelo caseiro. Entonces, un purín en canto acaba de fermentar está feito.
non podes deixalo 4 días máis, e cando o coles que cheire a 40 metros. Iso é mellor que tires con el, porque non está ben. E podes facer unha fitotoxicidade nas plantas ou fototoxicidade por culpa da acción do sol. Entón, purín de ortigas é bo para botarlle á planta ou para botarlle ao pepino melón rebaixado? Claro, por suposto que sí. A canto hai que rebaixalo? E eu diríache, teño unha norma, que non é ciencia certa, pero é pola que te podes ti regir. Eu direiche, rebaixo a un 10, o sea, unha parte de purín, 10 partes de agua, ou 9 logo, non? Se colles 1 litro, unha parte de purín, 9 de agua, vale? Pero eu estou confiando en que fixeste un purín ben feito. Pero ao mellor ti, en vez de botar 1 kilo de ortigas en 10 litros de agua, igual botastes, non sei, 6 ou 7 kilos de ortiga en 1 litro de agua e resulta que o teu preparado non é como o meu, porque é o triple de concentrado, ou a agua que usastes fixo que... Quero que me entendades. Cando botedes un preparado que fixestedes vos na casa, e en canto non esteades acostumbrades a facelo todos os meses, ou cada 15 días ou así, e o controledes ben, para facelo xa a ollo, tendes que ter moito cuidado. Ainda aí atrás, díxome un home, díxome, o sea, botín purín de ortiga, e botín a todo, e queimín todo. Eu que pena. Bueno, ainda estaba a tempo o home, porque xa fai uns días, ainda está a tempo de arrancar todo e volver a replantar. Pero é un error moi común. Tendes que ter moito cuidado de ir botando moi pouquiño a pouco para ver como o vosso concentrado traballa na vosa horta. E nunca botar un preparado que facedes vos na casa de maneira foliar. Nunca, hasta que non o controledes ben. Eu fago. Pero recomendárvolo a vos... sabes, porque despois dixo Nusca, claro, dixo Nusca, pero como o fago eu. E ao mellor como o fixestes ti non está na mesma concentración, pasámonos un pouco e provocámoslle queimaduras á planta insalvable. Queimámola por acción química, porque ten demasiada concentración do que sexa. Entón, hai que empezar sempre de moi baixiño, pois diluyes unha parte de purín en 10 de agua, e se é de maneira foliar incluso o doble, unha parte de purín en 20 de agua. Iso é coller 1 litro de agua e facerlle así un chorriño, un nada. Pero é que para favorecer unha planta polo extracto de outra planta non fai falta tanto. É mellor ir pouco a pouco, non que irades ter presa. A horta é máis disfrutar dela que querer ter apuro para facer cousas rápido e ben. O sea que Nieves Álvarez, sí se pode, pero sempre con precaución e con cuidadiño. Bona tarde e moltes grazas desde Barcelona. Segueixo les traves maravillosas recetas de kéfir. Seguirei as túas maravillosas recetas de kéfir, eres un encanto. Moitísimas gracias e un bico de volta para Barcelona. Que guai, Sonia. Espero que che valan moito. Ola, podo botar sulfato ás patatas? Xa con flores. Veciños, Teresa desde Portugal. Cando falamos de sulfato, eu me imagino que é algo que xa levas botando moito tempo nas túas patatas e conoces o produto que estás botando. E a túa pregunta é si botar ese produto que se bota sempre, porque eu cando falades de sulfato temblan as pernas, porque, a saber, cada un chamalle sulfato, a todos se lle chama sulfato. Entón, cas patatas en flor, nunca deberíamos de botar sulfato, vamos a poñer comillas, preparados do que sea, a unha planta que está en flor, pero que vamos a comer os seus frutos que salen da flor. Por exemplo, a un masanceiro que ten as flores, está empezando a polinizar, aínda teñen as flores todos os pétalos, esa flor está sin polinizar, porque tan pronto está polinizada, a flor tira os pétalos e quedase solo ca parte do medio que é a que vai engordando e convertíndose en fruta. Entón, no momento en que está con flores,
non debemos de botar nada, nin que sea bo po árbol, dame igual, esperades a que caian os pétalos ao chan, cando este a fruta xa cuajada e non lle faja daño o que vas a botar. Porque, se botamos sulfatos, vou non volver a poñer entre comillas, a unhas flores poden pasar dúas cousas, ou unha ou outra ou as dúas á vez. Primeira, que mollemos o polen das flores, que quede totalmente inservible e que, por moito que vayan as abellas ou os insectos adentro da flor, que non a vayan a polinizar, porque un polen mollado é un polen inservible. Entón, non deberíamos de mollar as flores con nada. Segundo, que pode pasar? Que ese sulfato, vou non poñer entre comillas, porque non sei a que lle chamade sulfato, que pode ser cobre, azufre ou a saber o que, pode dañar os polinizadores. E resulta que temos flores que ao mellor están aí co polen tal, pero dañamos os polinizadores con ese sulfato que botamos. Entón, se non hai quen polinice, o vento solo en por si solo pode facer cousas, pero non é o todo. Necesitamos insectos que entren dentro das flores, que anden de flor en flor polinizando. E con eses sulfatos podemos dañar a polinización ou os polinizadores, co cal non se lle bota nada a un frutal ou a un arbusto do que o que queremos é comer o fruto que sale desa flor. Pero, no caso que nos pregunta aquí a nosa amiga Sonia Guerrero, Sonia non, Álvaro Pereira, o que pregunta é se pode sulfatar as patacas tendo flor. Neste caso, sí, totalmente, podes facelo. Por que? Porque o xeito de facer fruto unha patata non ten nada que ver ca flor de arriba. Hoxe en día é verdad que hai moitos tipos de patatas que xa non botan flor, pero, antiguamente todas as patacas botaban flor. Pero a flor que botan non ten nada que ver co fruto, co tubérculo que nace abaixo. Pode nacer perfectamente sin floración. Entonces, para que sacan flor as patacas? Pois sacan flor para despois sacar un fruto parecido a un pequeno tomatiño, tendelo que ver se tendes patatas en flor, e deixades que cheguen a bo término, e hai polinizadores que as polinizan, van a acabar tendo uns frutiños así parecidos como cereixas, pero, suelen ser rojos, morados, violetas, rosados ou blancos, non? Dependendo do tipo de pataca que sexa. E eses pequenos frutiños, moi parecidos a un tomate cherry, están por dentro cargadiños de sementes. E son sementes de patata. Que pasa? Que nós non usamos a semente de patata de semilla, senón que collemos a patata e cortamos en cachos os gomos, non? Ou plantamos a patata inteira, pero non utilizamos semilla de patata para semillar, porque non é tan viable, é moi mala de levar avante, é un cultivo moi laborioso. Non ten sentido facelo cando é moitísimo máis fácil e máis doado facelo a partir dunha patata ou dun cacho de patata que partimos en cachos. Entón, a patata non lle vamos a facer daño sulfatando, porque o único que vamos a dañar é a floración que vai a conseguir semilla de patata. Pero patata vamos a ter igual, dalle exactamente igual que lle cortes a flor, non ten nada que ver a polinización da parte de arriba da planta da patata co tubérculo que está criando na parte de abaixo, porque o que cría abaixo forma parte da súa raíz, e nada ten que ver con polinizar as flores. De feito, por selección natural, estamos seleccionando patatas que agora xa non botan nin flor siquera, porque non é necesaria, e incluso hai tipos de patatas que lle pode restar vitalidade ter unha floración inútil para nada, porque as semillas ninguén semilla plantas de semillas. Hola corazón, eu son Angie, a tola que malla no limoeiro.
Hola, que tal? Porque estuvo hoxe tamén a charla, preguntoume eso de darlle unha vareada ao limoeiro, non porque dixían os vellos de antes, se non dá limóns, haille que dar vareadas. E ten sentido biológico o de darlle vareadas a un limoeiro. Non sei se oístedes algunha vez, pero un limoeiro que deixa de dar limóns, haille que pegar cunha vara e darlle no tronco, pero vareadas fuertes, como para facerlle lascas, para facerlle como pequenos daños, non? Non chegar a estonalo, pero sí facerlle daño. Ou castigalo poñéndolle pedras nas bifurcacións das ramas, para cargalo ben. E deixas aí a rama, deixas a pedra para sempre, non a quitas nunca. Porque a pedra o que fai, o árbol sufre e intenta como o sea, vai como abrasando a pedra e forma parte del. E as vareadas que se lle dan, ti daslle, non está botando flores, non? Non está botando limóns. Daslle as vareadas e o árbol identifica como non sabe que estás ti aí vareando, porque el non ten ollos, non, nin oído. O que ten é sentimento. El sinte que algo no medio ambiente lle está facendo daño e non sabe o que é. O sea, todas esas cicatrices, ele interpretas como que, ollo, coidado, hai algo no ambiente que me está facendo daño, vou a intentar botar frutos para conseguir ter semillas, para conseguir reproducirme. Que o que queren os frutales, cando botan fruto, non é alimentarnos a nós, non lle facemos falta para nada. O que queren é procrear para que a especie continúe. Entonces, un árbol, normalmente que son de codia blanda, non vale darlle a un piñeiro, por exemplo, non ten sentido, non? Ou un masanceiro, pero os de codia blanca, como é un limoeiro, un aguacate ou así, tamén se lle pode facer daño. De feito, aos aguacates incluso se lle clavan puntas ou pode se lle facer aristas cunha navalla e quitarlle cachos de codia, chámase anillar, eso chámase anillado, é como para que o árbol o interprete que hai algo no medio que lle está facendo daño e que necesita botar fruto, e podelle incentivar a produción de flores e de frutos. O sea, o de varealo ten sentido, o sea, gracias pola pregunta, porque así démoslle o sentido que ten, non? Nusca plantei un pepino melón, non sale de quen é, pois non sería por abono, e por meterme contigo xa sairá. Gracias por os aportes que nos das, ti ves sendo de Ribeira, non? Si, Juan Carlos, eu son de Ribeira. O pepino melón hai que dar tempo. Unha vez que en raíces se establece no teu sitio, tamén é o dono da horta, depois dáse genial. Agora, vou-vos a contar un secreto do pepino melón, que a verdad que teño un vídeo largo, grande, explicando sobre pepino melón, pero agora sei máis cousas, entón posiblemente faja outro. Pero si, aquí xa vos lo adianto vos, Dios, que se deteño. Podíades falar vos tamén un pouco, para eu descansar un pouco tamén. Levo 3 días de falar, que coidado. Pepino melón. Eu teño en varios sitios da horta plantado. Ante todo porque non quero quedar nunca sin el, e despois porque tamén regalo esquejes. Resulta que teño algún que na sombra está ben, e outro que ao sol está ben, e teño outros que á sombra se mueren, e teño outros que ao sol se mueren. Entonces, é moi caprichoso. Cando, se o tes en un sitio e non vai ben, non che digo quito dese sitio, pero arráncalle algunha das ramiñas que ten pegadas ao chan e que teñen raíces. Arráncalle unha e planto en outro sitio diferente, porque é moi caprichoso. E, ademais, eu interpreto como, vamos a ver, pepino melón, o sea, planto cho ao sol e estás ben, e aquí planto cho ao sol e estás mal. E el dime, ti saberás? E dixo, pero que che fai falta, sombra ou sol? Ti saberás? O sea, queres riego ou non queres riego? Ti saberás? Entonces é moi caprichoso porque o teño en varios sitios da horta, en uns genial
en outros está sufrindo para salir adiante. Entonces, pois eu recomendo a Juan Carlos que lle saques algún esqueje e que o plantes en diferentes sitios. Será unha solanácea, verás que a súa flor é super parecida á das patatas, agora que falábamos da planta das patatas, non? En flor. Pois é super parecida, porque pertenece á mesma familia. De feito, os frutos que crecen á sombra van a saber máis a pepino. Eu repito, hai moita xente que di ela comeo, pero é de mentira, porque non gusta nada. Bueno, non lle gusta a quen lle gusta, quero dicir, eu como pepinos a mordiscadas tamén. Pero, ao mellor a xente faixe a idea de que sabe a melón, porque se chama así, non. A planta chamase pepino melón ou pepino dulce, o sea, que sabe a pepino sempre. Que pasa? Que se madura en sombra ou os que colles, por exemplo, fora do verán ou está moi vegetativa a planta madura como tapada do sol directo, é un tipo de fruta que non sabe nada dulce e que sabe como un pouco máis a pepino, o sea, sabe como un melón moi verde. Pero a mí gústame ese sabor, porque a mí non me gusta a fruta dulce. Ademais, rexeitoa, teñolle moi dulce ou moi madura, non me gusta. Gústame comer as claudias cando aínda están verdes e non amarillas, gústame comer os plátanos que aínda teñen un pouquiño de astringencia porque me gustan máis verdes que maduros, gústame as masáns que sean crujientes, as das que che fan facer así, gústame comer o pomelo a mordiscadas. Quero dicir, cada un ten un paladar diferente, pero non é que eu minta co sabor do pepino melón, sabe a pepino. E se está moi maduriño, sabe a melón, pero nunca vai a saber como un melón destes que é dulce, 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 non. Se está madurado en pleno sol, e está ben maduro, vai a saber a melón, pero non moi maduro, o sea, a melón non moi dulce. Entón, intenta plantalo por varios lugares da horta. Madre mía, que tantos comentarios. Sinto moito, teñolle que dar para arriba, porque isto é unha barbaridade. Como trona, que mediño. Aquí non trona, aquí sigue sin tronar. Qué buena explicación de las piedras y golpes con la vara. Te digo que eres muy buena en explicar las reacciones de las plantas. Porque tamén me gusta moito entendelo. Porque eu, o sea, son unha fiel defensora de que as nosas jefiñas, as nosas persoas maiores, sabían facer as cousas, o que non sabían é darlle unha explicación, porque non tiñan unha inteligencia artificial que llo explicara, non tiñan os conhecimentos para saber, nin os estudios para poñerlle un nombre científico bonito ás cousas, pero sabían como funcionaban perfectamente, o sea, sobreviviron sin ordenadores, mellor que nós. Entonces, eles teñen o conhecimento, gústame escoitar a esa xente, pero tamén me gusta saber a parte de por que pasa isto, o sea, eu necesito saber por que se faz isto, pasa isto. Non me quedo solo con vareando un frutal, un limoeiro, din os vellos de antes que dándolle vareadas ao limoeiro vai ir ben. Non, eu quero saber o porqué, cal é a base científica que respalde eso. E sempre hai algunha, Entonces, pois, quédome con eso. A min pásame o mismo, o dulce non me atrae, por eso me gustan máis as guindas que as cereixas. Pois gustaríache o pepino melón, ou pepino dulce. Eu tamén quero a fruta dura desa que cruje cando lle hincas o dente. A min esta me gusta, que che fai por aquí como unhas burbujas. E depois adáptome, esa me vai ben ese agrio, esa acidez, non? Por iso tamén me gusta tanto o kéfir. Ainda que se pase de fermentación e me estea máis ácido, cando me fai cosquillas na lengua de tan ácido que está, gústame. Gústame tamén máis dulciño, home. E gústame con un fermentado perfecto tamén. Pero o que é ácido, que casi ten burbujas da fermentación que ten, tamén me gusta. Sinto, teño que marchar, verei no enteiriño despois, gracias por todo o que nos ensiñas, xa nos vamos todos porque son xa as 9 e xa son horas de marchar. Eu digo vos de verdade, hasta viña conducindo
E foi moito tut este fin de semana para min, e dixo eu, mi má, vou a dicir á miña xentiña que vou a estar solo con ela media hora, porque necesito descansar, necesito facer outras cousas, quería... Pero ao final pasou unha hora voando, porque eu tamén estou aquí a justo con vos, e sinto que é unha maneira de agradecervos que me esteades apoiando diariamente no meu canal, nos meus vídeos, dicindo a xente, douche nódulos, pero tens que mirar os vídeos de Nuska do Kéfir, o sea, moitas gracias pola confianza seja plena nos meus vídeos, compartir os vídeos e todo eso. Entón, estou tamén aquí a justo con vos, entón, pois, chegastes agora, Mari Carmen, ti si que chegastes tarde, porque chegastes para arrombar as illas dos que marchan, porque xa nos temos que ir. En Vigo está tronando que mete medo. Xa non chove, pero vaya tronada. Bueno, pois, miña querida xentiña, hola Nuska, puedo poner compost alrededor del tronco de un naranjo que está con las raíces fuera de la tierra. Es un naranjo moi antigo. Teño que facer un vídeo tamén sobre isto, porque aínda hoxe me preguntou un señor, Nuska, mira, na charla, preguntoume un señor e díxome, mira, matín os frutales que tiña, e joder, logo, que lle fixestes? Creo que fun eu, pero bueno, o home tampouco non estaba moi frustrado, que é o que hai que facer, tomalo con calma. O sea, matounos, reconoceu o error, eu confirminlle o error, e non o vai a volver a facer, pero teño que facer un vídeo explicando como se fertilizan e como se regan os frutales, os árboles frutales, porque non se poden regar nin fertilizar no pé, no pau, porque aí non ten raíces que absorban. Entón, teño cho esta semana. Creo que facer mínimo 2 vídeos, o de como fertilizar e regar os frutales, que me parece esencial, e o de compost, o sea, compost non, os fermentos, que dicía Nieves, non se poden botar de calquera xeito, entón darvos unhas pautas, así, para que non pase o que pasou estas semanas, que me chegan a experiencia mala de xente que me confirma que está facendo as cousas mal. Entón, vou intentar axudarvos esta semana. Así que, bueno, pois nada, miña querida xentiña, vámonos que tal, vou a contar un secreto, vou ainda a comer agora, así que comer, ducharme, relajarme, dormir, que mañán é día de traballo, teño que ir a buscar o Lolo, espero que non chova mañán por aquí, porque sí que está cambiando o aspecto do tempo. E nada máis, seguimos aquí, vémonos na rede, estades pendientes que vou a facervos o vídeo da abelliña que estaba, do abellón que me entrou na casa, o sea, cheguinha tiño aquí pousado na casa desfallecido. E nada, miña querida xentiño, Viquiño, moitísimas gracias por estar aquí e hasta a semana que ven. Deica.